I'm coming to London. Hoxe viaxamos de campamento aos Estados Unidos. Lambóns de viaxe. Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, lambonciños, como estades? Isto é Lambóns de Viaxe, o programa de viaxes da Radio Galega. Estamos no capítulo xa 145 deste programa, desde que comezou hai 5 temporadas. Hoxe probablemente co convidado máis novo desde que comezou este programa, desde estes últimos 5 anos. Hoxe imos ir con Mario Tizón Banet. Que tal, Mario? Moi boas noites. Moi ben, aquí, encantado de estar aquí con todos vos. Genial, porque Mario decidiu ir a un campamento, pero non destes que facíamos todos cando vamos a Cabillo e por aí. Mario decidiu ir aos Estados Unidos, este típico campamento do que aquí ata España só nos chegan as series de adolescentes e as películas de adolescentes. Entón, imos ver se se rompen estereotipos, imos ver que tipo de campamentos é, e agora en serio, imos aprender un montón de cousas máis sobre que se pode facer neste tipo de campamentos tan famosos nos Estados Unidos, os que foches simplemente para que sabelo un poquinho. Cantos anos? Fun 3 anos, espero ir o cuarto. 3 anos xa, 3 edicións xa, 3 verán xa nos Estados Unidos, nun campamento moi famoso do que saberemos agora o nome. Así que hoxe temos unha viaxe moi interesante nun campamento que ten lugar pois a unhas 75 millas, creo, de Nova York, así que seguramente tamén poderemos ver algo de Nova York con Mario Tizón. Antes, Dani, hoxe vos poñemos a proba, sí. A ver que como contextualizas isto. Ben, o primeiro, imos aos Estados Unidos de América, coñecidos comunmente como os Estados Unidos, e son unha república federal situada en América do Norte. Agora é un pouco repúdica, tal e como están as cousas. A capital é Washington, é a cidade máis poboada de Nova York, seguida de Los Ángeles. Estados Unidos é o terceiro país máis grande do mundo, 19 veces España, ten 335 millóns de habitantes, non ten idioma oficial, a pesar de que logo vexamos conflictos co asunto do idioma, aínda que o inglés é a lingua predominante en todo o país. Os Estados Unidos posúen 24 sitios declarados como Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Que ben. Aí está. E isto, Dani? Espera. Wow. Esta é unha canción dun grupo que se chama Village People. Hombre. E a canción titúlase YMCA, é dicir, YMCA, que son as siglas de Young Men's Christian Association, é dicir, Asociación Cristá de Mozos, que é unha organización non gubernamental fundada no ano 1844 en Londres, non en Estados Unidos, por Sir George Williams. A primeira reunión celebrouse nunha tenda de tecidos e congregou a 12 mozos. Cando se celebrou a primeira conferencia mundial en París en 1855, só 11 anos despois, xa estaba en 9 países. A súa misión inicial era mellorar a condición espiritual dos mozos que traballaban en casas de comercio, con clases bíblicas, reunións de oracións e outras actividades espirituais. Co tempo, ampliou o seu enfoque para incluir programas de educación, asistencia social, deportes e lecer, saúde e benestar e accións comunitarias e humanitarias. Pero entón Cap Mason, que é o campamento que imos viaxar, ten que ver con isto que nos estás contando? Efectivamente. A idea é que isto é unha ONG moi grande. Vale. Esta YMCA é das 5 máis grandes de Estados Unidos. Entón, isto implica que ten que haber unha labor social sí ou sí tras isto. Hoxe en día o YMCA está presente en 120 países e continúa promovendo e desenvolvendo as comunidades baixo os principios de mente sa, corpo san e espírito forte. Logo, co tema da canción. Aínda que YMCA inicialmente considerou demandar a Village People por esta canción en 1978,
polo uso do seu nome sin pedir permiso, máis tarde adoptou a canción como parte da súa imaxe debido á súa popularidade Hombre, é que é mundial. bastante popular, sí, a canción. I were alive. I felt the whole world was so tired. That's when A nivel persoeiros, que sempre destacamos a persoas, vou falar só rapidamente de persoas importantes no campismo en Estados Unidos. Está Frederick Gunn, que fundeu unha asociación en Connecticut considerando os primeiros campamentos de verán de Estados Unidos. Era a Gunnery Camp en 1861. Logo, Luther e Charlotte Glick crearon en 1907 Campfire Girls, que é o pioneiro de igualdade de xénero en campamentos. E logo Juliet Gordon Low fundou en 1912 as Girls Scouts, enfocadas no liderado femenino. E bueno, eu creo que é un formato o dos campamentos que se exportou a todo o mundo. Totalmente. E que tamén dá moito respiro a moitos A pais. moitos pais. Ben, unha fantástica introducción. Ademais, había un montón de cousas que non sabía, sobre todo sobre esta organización, porque ao final, si todos coñecíamos a canción, pero non a E non, organización. que significaba? Pois, hoxe imos ir a Camp Mason, nos Estados Unidos, a 65 millas de Nova York, para ver como lle foi nos últimos 3 veráns a Mario Tizón. Mario, todo listo? Todo listo. Pois isto é Lambóns de Viaxe. Hoxe vamos de campamento aos Estados Unidos. Comezamos. Lambóns de viaxe. Kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the It's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Gumbe, go, what's up? Oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Ben, pois neste capítulo 145 de Lambóns de Viaxe visitamos un campamento moi famoso, con moita zona nos Estados Unidos, Camp Mason, a 75 millas de Nova York, con Mario Tizón. Mario, agora mesmo que edad tes? 17 anos. 17 anos. Levas indo 3 anos a Camp Levo Mason. indo 3 anos, fun por primeira vez en 2022. Bueno, as preguntas son completamente lóxicas. Por que motivo, cando máis habitual, entendemos todos que aquí en Galicia de ir a un campamento é ir aquí, como moito, eu sendo moi transgresor fun aos Pirineos de campamento, ¿Sí? No está mal. xa era tremendo eso. Como acabas nun campamento ao lado de Nova York? Por que? A ver, primeiramente, a clave que ten este campamento é porque ten ese recoñecemento internacional, é porque é un campamento que facilita moitísimo que vaya xente de outros lugares, porque eu creo que tamén lles gusta que haya diversidade no campamento, que haya xente de todos os sitios. Entón dan becas para quen ten necesidade e non se podería permitir xeralmente un campamento, como para xente que ven de fora, así lles fan máis sinxelo o feito de ir ata Estados Unidos, que Claro. dependendo de onde sexas é moi lonxe. E como faz? Cubres un formulario, entras nunha página web e solicítalo como? Sí, dentro da propia página web tes ali para facerte campista. A ver, dependendo da túa idade pode ser ou campista ou hai o seguinte nivel que é monitor en prácticas, Claro. que é cando xa cumples os 17 anos. Porque ali o que queren é que os campistas despois se fagan monitores en prácticas e despois se fagan monitores.
Claro, ten O sea, sentido, é non? unha especie de carreira que fas interna Sí, dentro é a súa forma de formar un núcleo coñecido e unha familia. Un sentimento de pertenza Claro, moi sí, sí. moi cohesionado, non? Claro. Hai que E haberá aparte- que contarlle moitas menos cousas a un monitor que leva indo 5 ou 6 anos de Xa sabe campamento. como vai. E que xa instruiches ti. Claro. Claro. Xa Es un non, ti monitor. xa coñeces o produto porque foches usuario e estiveches en prácticas e logo xa eres... Exactamente. Vale. Entón, a bolsa ou si consigues optar a esa axuda, en que consiste? Implica que vas gratis ao campamento? Implica que tamén te pagan o avión? Implica que che fan un recorte dentro do prezo que ten o campamento, que pode ser podenche facer incluso unha rebaixa de ata o 70%. Vale, pero se o campamento é para Cayetano, madrileño, que ten Con un apelido moi longo, un apelido moito moi guión. longo e de alta alcurnia, canto costa de cloclo un campamento sin axudas? Mais ou menos, sabes? Aprox. Podeche dicir este ano que estou intentando ir como monitor en prácticas, que imos un mes. Sí. Pois este ano sen axudas ningunha serían 3.500 euros. Billete aparte, claro. Sí, máis o billete de O sea, avión. chegar ali, vale. Vale. Vale, sí, vale. sí. Un O sea, mes. é difícil ter os cartos para ir se non che dan unha axuda. Claro, lógico. Ben, entón, ti levas indo 3 anos, pero como escoitaches falar deste sitio? Pois creo que isto foi primeiramente unha idea dos meus primos. E non sei exactamente como viron eles, pero eu sei que eles ian a ir. A miña nai o escoitou e dixo: pois o mellor podíais ir todos xuntos. E como teño a sorte de ter o meu tío que vive en Nova York, podíamos facer o desplazamento en avión, quedarnos ali e que o noso tío nos levara despois ao campamento. Vale. O sea, o que utilizaste o voso tío, o tío de... De piso franco. Claro, Claro. o tío de Mario e Juan Manet, que en moitas ocasións nos comenta cousas como a que estamos vendo en pantalla, se estades vendo agora por agalega.gal, nos comenta cousas de Nova York habitualmente neste programa e tal, e ademais de comentarnos cousas de Nova York ten que facer de chofer. De chofer, sí, sí. E Piso de acollida. aguantarnos na súa casa un par de días se fai falta. Que eso se agradece moito. Estades claro. becados tamén ali, non? Claro. Hombre, claro. Que sodes curmáns da túa idade, máis ou menos? Sí, eu teño 17, Leo acaba de facer 18 agora o día 24 de xaneiro, e Roberto ten un ano menos que nós, Vale. e fai en outubro O sea, 16. de súpeto nun fogar irrumpen Claro. 3 adolescentes con gañas de ir a cantos son? 150 kilómetros ou algo así. 75 millas deben ser 130. Sí, ou así, está ¿no? máis que na cidade de Nova York, está en Brooklyn, e está en zona máis boscosa. Vale, entón o plan habitual é ides a Nova York, estades 2 ou 3 días en casa do voso tío Juan, Sí. ata que se cansa de vos e vos leva vos ensina algo, sí. Cando estades ali eses 2 ou 3 días, agora que xa sodes veteráns, porque seguramente fostes varias veces a Nova York, cales son os sitios que máis vos gustan antes de ir ao campamento? Os sitios preferidos? Isto é algo que fago sempre cos meus primos, e que sempre rematamos, porque a nos move moito o deporte, e sempre rematamos indo a buscar canchas de baloncesto Ah, sí? para xogar ali fora. E cal é a favorita? Porque Juan eu creo que vive preto de Sheridan, que ali hai unha cancha super famosa desas sí, de baloncesto de rúa, non? Sí, hai unha cancha, pero agora mismo non se me sai o nome, che digo, pero non o sei. Hai unha cancha que a mí me encanta, que sí, chamase The Cage. The Cage, claro, los tecnolóxicas, sí. A A outra gaiola. cancha que a mí me encanta son as que están no río Hudson, porque están pechados cunhas vallas, hai tanto canchas de baloncesto como pistas de tenis. Sí. E ali podes xogar mentras tes todas as vistas, ves o Empire State dende ali, e ves todo o río Hudson e todos os edificios, é Sí, espectacular o World Trade xogar ali. Center a cara abaixo, esa é unha zona fermosísima e queda Espectacular. tamén cerca, creo, da casa do teu tío, non? Sí, Para baixar casi andando. baixamos andando. En 10-15 minutos. O tema é non perderse, Sí, que a mí o que máis me soe costar. vale, moi ben. Porque Pasouche algunha vez? sí, pero Perderte? unha vez perdíme, pero fun preguntando a xente e conseguín chegar. Mais ou menos. Vale. É que imagínate que non chegas despois ao campamento, lo que te perdiches antes de chegar. Antes. Vale, e que comedes? Tedes que ter algún sitio favorito en Nova York para comer cando ides ali ou non? Pois eu, por exemplo, a min, como sei que Nova York é unha cidade tan grande, é como eu concibo a Nova York como un montón de cidades dentro dunha mesma cidade. Sí. Entón a min gústame ir a restaurantes de distintos sitios. Por exemplo, fun a un coreano unha vez,
levoume meu tío a un etíope, Sí. é dicir, probar sitios un pouco diferentes. E hamburguesas non. Sí, Ah, ao bueno. lado da casa do meu tío hai un sitio de hamburguesas bastante bo que xa nos levou algunha vez. Sabes o nome, non? Non me... Non, ti ibas a non pola, me acordo. pola hamburguesa. Eu pola estaba hamburguesa centrado no que tiña que estar centrado. Sí, sí, sí. Cerca de casa de Juan tamén está unha das pizzerías máis míticas, non sei agora como, non lembro como se, Sí, como se chama, pero onde Joe se fan Pizza, fotos, pode Joe's Pizza. Está o Joe's Pizza e xusto ao lado da súa de casa. fotos de famosos, Pero é famosos, imposible, famosísimos, é imposible. Hai cada día que vas hai colas kilométricas. Pois a min cuadroume unha mañá Sí. que non había ninguén, eu non me creía as fotos que había porque son primeiros espadas de Hollywood, xente ultra sí. famosa. Pero a pizza tampouco eu esperaba que fora un clavo para É moi turistas barata, ou algo así. é barata. Non é cara, Sí. tampouco é a mellor pizza que tomei no mundo. A min tampouco me pasa como a Mario. Eu fun capaz de comer varias veces ali en Joe's Pizza. Sí que é certo que a veces vou cando xa está todo pechado, que sexa, Claro. sabes, e eles traballan moito. Bueno, plan de Nova York, check. Ou queres contar algo máis de Nova York? Pois non sei, en Nova York é unha cidade que polo menos sobre todo a primeira vez que chegas é moi impresionante. Sí. Polo menos desde o meu punto de vista porque é como que o concepto que temos de grande se multiplica No, claro, totalmente. segurísimo. Todo que Verdes para a nós é escala. grande, para eles é É enano. que todo é coñecido, pero despois de estar en Nova York e facer a típica parada que faz con Juan, vamos directamente ao campamento, a Camp Mason. Como é cambiar da gran cidade a, entendo polo que vin nas fotos, que isto é realmente Totalmente rural, monte, bosque, rural, monte. sí. Que como é intenta lembrar a primeira vez, xa agora eres veterano, pero intenta lembrar a primeira vez que chegaches ali, cal foron as sensacións A ver, cando chegaches ao campamento de verán de Camp Mason. A primeira vez que non fun só a Camp Mason. Porque ese verán fixemos un verán bastante completo. Fomos a 2 semanas a un campamento que se chama Trailblazers, que está tamén ás aforas de Nova York. Despois fomos a casa de meu tío a lavar a roupa e estar un día ali. Facerlle gasto. E despois nos levou a Camp Mason, que foi cando fomos por primeira vez. Pero claro, xa tiñamos un pouco a idea do outro campamento, pero claro, o primeiro momento que chegas ali sorprende moitísimo, sobre todo porque ti pensas que vas ali cun nivel sobre todo de inglés e chegas ali e empezante a falar Non te enteras de nada. e non te enteras absolutamente de nada, porque claro, non estás acostumbrado aos listenings de inglés de clase que son totalmente de Oxford e venche un tío do Bronx e non o concibes, Nada. este non é o idioma que aprendín. Por mímica, claro. Por mímica xa está, claro. Pero sí, a ver, os primeiros días sorprenden moito, pero a min me gusta que sexa nunha zoa tan rural. Logo, se falamos de actividades que facemos ali, contoche Dime, sí, que cousa facedes nese campamento? Porque estades, dixeches que unhas 2 semanas, non? Sí, son os campamentos cando... menos no caso de que queiras ir, podes ir máis tempo se queres. Sí. Ali podes estar ata 2 meses se Pero queres. normalmente ti fixeches 2 aproximadamente semanas, 2 sí, semanas. por aí. Que tipo de actividades se fan en 2 semanas ali neste campamento? Pues, E como se distribúen? Como lle explicarías a alguén como se organiza un campamento deste estilo? Este campamento en concreto está dividido en 4 grupos entre idade e xénero. Temos 4 vilas. Unha das vilas é a vila na que eu estive en todo o tempo, que é dos homes de entre 12 e 16 anos, Vale. que é a que se chama Skyview. Despois está Lakeside, que é a dos nenos de entre 11 ata 7 anos. E logo o mesmo coas chicas, o das maiores é Ridgeline e o das nenas é Hilltop. Vale. Entón, chegas ali e primeiro o que che dan é unha distinción de en que cabana vas a estar. Sí, etiquetante, non? Vale. Sí, Ti vas para aquí, sempre coa xente da túa idade. Entón, o primeiro que fas o primeiro día. Ostras, Mario, as habitacións están como eso que estamos vendo, están así desordenadas. Depende, porque de cando en cando chega un monitor e di Disciplina. din imos dar un premio a que teña a habitación máis ordenada. Vale. Vale. Entón comeza todo o mundo pero eu non recordo que deran nunca un premio, pero a xente Xa sabes, xa picaches aí. picamos sempre. Normalmente din, gañou esta mesa, e a xente se pon a celebrar.
Claro, Bueno. e despois Calquera cousa é Ah, boa sí, do sí, premio. o ano pasado sí. O ano pasado deron un postre extra. Un postre extra, guau, A- está barato a quen? a orde. Está barato a orde para os rapaces. Bueno, perdón, que estabas comentándome. Entón, Sí. estades distribuídos o primeiro día, vos levan a estes especie de barracóns, casetas, na que hai un montón de liteiras polo que vemos nas imaxes, non? Sí, estamos todos durmindo en liteiras, aproximadamente 6-7 persoas xunto con un ou dous monitores por caseta, non? por caseta, sí. E o que bo que ten este campamento, unha das cousas máis positivas e que a mí me gusta moito de verdade, é que dan moitísima liberdade a hora de elixir cales son as actividades que che gustan e queres facer. Ah, que guai. Entón, o primeiro día que chegas ali, hai un o sea, a ver, vou explicar un pouco como se organiza o día. Sí. Ti te levantas máis ou menos ás 7:30, ou seja, temprano, madrugamos, xuntaste cos da tua vila e vai todo o mundo a almorzar. Unha vez almorzas, vas para a habitación, limpas un pouco, recolles ou que sexa. Non se soe facer, a verdade, pero A teoría di Supostamente, eso, ¿no? Vale. sí. Despois chegan os períodos de actividades da mañán, Sí. que son unhas actividades que ofertan cada día diferentes. A ver, moitas obviamente se repiten porque non hai tanta variedade, pero aparecen uns monitores cuns cartéis e din: aquí os que queran facer fútbol, aquí os que queiran facer, non sei, mira, como estamos vendo agora, hípica, aquí os que queiran facer o que sexa, van ofertando actividades. Ya, casi todas son físicas ou deportivas. No, non ten por qué. Hai algunhas que son máis de artes, de pintar ou de debuxar, outras que están máis relacionadas coas plantas ou a veces incluso cos animais. Como que che dan varias opcións. Entón, ti tes un período de actividades da mañán no que escolles que actividade queres facer primeiro e que actividade queres facer como segunda. Entón, tes esas dúas actividades de elexir pola mañán. Ya, 2 horas cada actividade, máis ou menos, ¿no? Sí, máis ou menos. Uh -huh. Entón, faz a túa actividade que despois vamos a comida. Hai un tempo que é como de siesta. É gracioso porque allí chamanlle literalmente a siesta, chamanlle siesta. Moi ben. Home, como lle van chamar? Home, a ver, ten Sí. outro nome? No. É o máis español posible. You are doing the siesta. De siesta. Sí, sí, Claro. literalmente. Perfecto. E despois da siesta hai un momento no que se fan as actividades coa túa cabaña. Ah, vale. Entón, faz unha actividade que teñas elixido coa xente que está na túa cabaña, ou seja, máis da túa idade ou idade. cos que ti te relacionas máis. Faz esa actividade e logo hai outra actividade que é a actividade da vila, que faz co toda a xente da Máis- túa idade, máis global, é dicir, de todas as cabañas, pero da mesma vila. Eso. Vale. Entón, esas actividades propóñense un pouco, a ver, que preguntamos dicimos os monitores que queremos facer un pouco antes de comezar a semana, que actividades imos queres facer, e eles dividen os días. Pero entón o que entendo que logran é que cada día sí ou sí teñas 3 experiencias de socialización, unha por hobby, é dicir, por Sí. elección da actividade, outra por sí ou sí cabaña. por familia, de Sí. cabaña, e outra Por máis toda global a por vida. idade, non? Por Claro. grupo de idade con todo o mundo. E ademais, cada luns elíxense unhas actividades que son fixas para a semana, que se fan pola tarde, que é o período 1 e o período 2 da tarde, e que ti faz esa actividade e xa sabes todos os días desa semana, de luns a venres, que tens que ir a ese sitio a facer esa actividade. Vale. Entón te apuntas a algo que che guste ou que queres probar, e vas coa xente, é outra oportunidade, como dis, de estar con xente que ten gustos afíns. Vale, cale, supoño despois que hai unha especie de actividades máis, digamos, premium, que son para todo o mundo, pero que son como unha especie de eventos puntuais que fan durante o campamento, non? Algo así. Sí, exactamente. Por exemplo, toda sesión, porque o campamento está dividido en sesións, que son 2 semanas. Entón, en cada sesión hai como unhas datas marcadas que se seguen sempre. Unha delas é o concurso de talentos, o talent show. E isto que vemos da vela, que estades coa vela por aí polo monte, que é? A eso chego agora, cando Vale, remate. vale. Que é interesante. Un deses é o talent show, outros son as actividades comunais, que é unha actividade da comunidade onde os monitores en prácticas fan como un sketch e preparan unha actividade como para promulgar un valor da comunidade, algo positivo. E despois, por exemplo, hai un día temático
que é un día que trata concretamente sobre unha cousa. Por exemplo, un dos anos que fixemos un día temático que era unha carreira de cores. Entón todo o mundo podes elixir se te apuntas a unha carreira de 2,5 km ou de 5. E mentras vas na carreira hai monitores que che van tirando polvos de cores. A idea é que vayas cunha camiseta branca, remates a carreira todo cheo de cores. Moi ben. Cousas así. Agora se queres paso o da vela. Dime, sí. Porque unha das cousas máis interesantes que eu vivín é que basicamente o campamento está baseado en 4 valores que son necesarios, que se teñen que cumplir sempre para que o campamento funcione ben, que son honestidade, responsabilidade, caring, que é como de preocuparse polos demais, cuidar os demais, xustiza. Entón, eses 4 valores son os que rixen o campamento e os que se teñen que cumplir sempre para que o campamento funcione ben. Claro. Entón, premian sempre a quenes son capaces de cumplir eso. Por eso, cada mañán, cando te levantas, danche como unha pulsera que, por exemplo, mira, a ver, vou exemplificar porque estou rayando moito. Non, a ver. Estás explicando moi ben. Estás explicando pero, ben. por exemplo, Ti chegas pola mañán. Sí. Entón, ve o líder da vila e din, veña todo o mundo a levántase todo o mundo e póñense todos os da vila xuntos. E din, a ver, quen quere destacar algún acto que fixera alguén honorable onte? Entón levanta unha man e din, onte eu estaba de baixona e veu o meu colega John e se preocupou por min, pois e todo o mundo aplaude a John e lle dan unha pulsera de caring. vale. É como para reforzar que se fagan bons actos. Sí. E ao final do campamento teñen cada vila elixe ao seu campista de honor e se reúnen nunha fogueira, que allí eso sí que se encanta, o de facer lume. A nós tamén, pero é outro plan. Sería outro tema. Entón se reúnen todos nun... Sen tanto valor. Sí, non lle dan ese valor espiritual da mesma forma. Entón, todo o mundo se reúne nun lume e é a ceremonia de clausura do campamento. E ali cada líder da vila elixe un campista que é o que representou mellor eses valores dos que xa falei antes. Entón, collen todos os líderes van con as antorchas enormes. Sí. Entón, pásanlle da antorcha a unha vela pequena ao elexido como campista de honor. Sí. Ese campista ten que co seu lume prender todas as velas de todos os demais e se fai unha procesión por todo o campamento co líder da vila e co campista de honor diante e se fai todo un paseo está entre o olimpismo e Santa Compaña. Sí. Está aí un pouco a cousa entre dúas. Pero ten estos valores e así, a pesar de que se chamen, que a asociación se chame católica, non se toca religión en ningún momento. No, para nada, sobre todo porque ali son aceptan moitísima diversidade, entón vale. Non é como que pode asumirse que hai xente de calquera tipo de pensamento e calquera cousa. Bueno, pois estamos con Mario Tizón, 17 anos, verdade? Dixeches antes? Sí, o 17. convidado máis novo que tivo este programa. Sí, está lo levando ben, non? Por ahora sí. Bueno, porque leva indo tres temporadas consecutivas, 3 veráns consecutivos a campamentos nos Estados Unidos. Neste caso estamos comentando como é o Camp Mason, como podedes ver na súa camisola, para que nos conte como é un campamento nos Estados Unidos e intentar ver se se cumplen, se non se cumplen os estereotipos e sobre todo profundizar un pouquiño máis. Acabamos de contar, por se queredes buscar información, que aproximadamente o coste total, se non tivesedes axudas, poderían darse un mes aproximadamente por uns 3.500 dólares tranquilamente, que hai axudas. Despois intentaremos que nos diga algún punto onde mirar algo máis de información, por se algún de vos, polo que sexa, os vosos fillos, os vosos sobriños, vos mesmos, estades interesados en ir. Agora, despois desto, prepárate, Mario, que veñen as preguntas complicadas, que é si se ligan os campamentos, si a rapazada é así como se ven nas series dos Estados Unidos e todo isto. Pero antes pon cara de preocupado, que tes que poñer, así é, señor. Pero antes, imos ir como sempre a ver que nos conta Dani coas trebelladas na súa mochila. Lambóns de Viaxe na Radio Galega en agalegaudio.gal. En Lambóns de Viaxe, trebelladas na mochila.
Veña, Dani, vamos a ver que podemos contar hoxe. Eu teño Coas envexa trembelladas. a moita xente, pero xente a que lle teño envexa de verdade é a xente que non se marea cando vai no coche, Guau. cando vai no barco, Que nunca se marea, cando sí. lee un libro nun autobús. Esa xente pareceme que ten un superpoder porque aproveita o tempo que eu non podo aproveitar, e sobre todo que unha vez collo mareo, aínda que para o trayecto, continúame e teño collido mareos que me duran un día. Sí. E iso que ti non bebes. Exactamente. E Imagínate. verme mareado. Bueno, pois a xente de Apple no seu sistema operativo iOS 18 presentou un sistema que pretende evitar os mareos cando estás vendo o teléfono móvil. Ajá. Entón, polo que se ve tamén estará na versión Android 16 implementado. Logo, para a xente de Android daremos outra solución. Entón, o sistema é super curioso. Se imos na configuración, nos axustes, imos a accesibilidade, temos unha sección que se chama Amosar indicadores de movimento de vehículos. E entramos aí e temos tres opcións: sí, non e automático. Entón, se lle damos así, vannos a aparecer no lateral da pantalla 6 puntos oscuriños. Parece que non afectan en nada. Entón, estes puntos móvense compensando os meneos que ten o vehículo no que vas, os aceleróns, as freadas e os xiros, e iso pode axúdache a mitigar o mareo. Perdón, entón, como un pouco o consello, este bello consello que che din cando vas en barco de colle un punto fixo e mira para aí todo o rato. É algo parecido? Digamos que o que fai o sistema é enganar e darche unha referencia fixa, efectivamente. Utilizo os acelerómetros do teléfono móvil para compensar, e de feito é moi fácil de probar que activas eso, empezas a movelo e efectivamente como se estivera máis estable. Entón, tamén funciona diche que é millor que te sentes no sentido da marcha. Imagínate que vas nun tren que podes sentarte mirando cara onde vai o tren ou no sentido contrario. Pois isto funciona mellor se vas no sentido da marcha. E logo tamén ten unha a función, podes activala perdón, no panel de control. O sea, podes crear un acceso directo para activar e desactivar isto. Pero o sistema automático, que dixemos que había opción sí, non e automático, o que fai o sistema automático é intuir que estás nun vehículo en movimento. Porque o GPS está vendo que te estás movendo máis rápido que si correras, porque entende que estás nun coche porque se conectou o teu Bluetooth ou o que sexa. Pois ese sistema de condución activa tamén estes 6 botóns, estes 6 puntiños aí, que funcionan realmente ben. O certo que, claro, a xente que se marea moito, pois simplemente unha axuda ou que te permite aguantar uns segundos máis vendo o mapa, ¿no? Claro. Pero é bastante. Entón, claro, isto está no iOS 18, o sea, nos iPhones de 6 anos para atrás. E como atopamos? Como se chama? Non Non hai que atopalo, está instalado. Está instalado, ven no sistema operativo. E como chegábamos a él? Imos Repítelo. aos axustes, Sí. está en roda dentada, o icono de roda dentada, baixamos ata accesibilidade e aí é amosar indicadores de movimento de vehículos. Vale. Algo moi parecido en Android existe con aplicacións de terceiros e nos destacamos, por exemplo, Kinestop con K. Entón, Kinestop ten prácticamente o mesmo sistema. Non está integrado, pero estará integrado en Android 16. Moi útil, Dani, para moitísima xente que sofre E aforras mareos, a polo menos. pastilla esta que Claro, ou probadeo, temos que porque mira, si xa, como dicías ti, nos evita 5 minutos de mareo, pois benvidos ese. Nos evita gastar un chicle, por exemplo, Home, por que eso, é ves? un recurso moi Tamén. típico. Que fai pasta, que fai falta para cando vas de verán ao campamento. Veña, moitísimas gracias, Dani, seguimos. Lambóns de Viaxe. Si te quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes
blanco. Sí, el tú sí racista. No te confundas. No, mejor evita. Ey, un shot de cañita en casa de Toñita. Y PR se siente cerquita. Sí. Tengo el campeonato, nadie me lo quita. Cerveza nuevo, number one de cerveza nuevo, ¿ok? Puerto Rico. Como Bad Bunny va a ser rey del pop. Ey, con reggaeton y dembow. Ey, con reggaeton y dembow. Sí. Con Bad Bunny, co tema Nueva York. Seguimos neste capítulo 145 de Lambóns de Viaxe. Hoxe co convidado máis novo que tivemos nos últimos 5 anos aquí neste programa, con Mario Tizón Banet, 17 anos, que tripitiu xa experiencia nos últimos 3 veranos en Nova York. Bueno, a 70 millas de Nova York, nun campamento que se chama Camp Mason. Nos está explicando un pouquiño, pois, ata o momento como era o día a día, como vivían, como se pode ver nas imaxes que se estades vendo por agalega.gal, como era un día tipo ali. Nos explicou un pouco do que entendemos cal é un dos motivos principais, que son os 4 valores que intentan fixar nese corto tempo que poden estar no verán entre todos os compañeros que están ali, tamén os distintos tipos de socialización que hai, e nos quedaban algunhas preguntiñas complicadas para saber. Mario, lígase nestes campamentos ou non? Pois isto é un tema interesante. E tanto, Xa- é a tu idade. Mal empezamos, é un tema interesante. Digo que eu non me metín na vida nesto. Nunca. O sea, non. Non, Aí non entro, personalmente. Vale, pero te contaron chu. Biches algo. Quero decir, eu personalmente non fago esforzo de entrar. Vale. Eso que Sí, me refiro. pero o que ti entón como observador, se fose Mira, isto é interesante por aquí hai varios moitos pais temas. que van dicir, deixo o meu fillo ir ata ali ou non, vai zorrear o meu fillo ali ou non. Isto é interesante. Por exemplo, eu teño a perspectiva dos meus primos que foron non vai para Así aí. que iba a rajar Non para aí. ahora. Porque os meus primos sí que foron como monitores en prácticas. Sí. E ali, nese momento, como monitores en prácticas, sí que lles insistiron moito en que había que evitar mostrar apego moi intenso, Gran eufemismo. Estás Entre- esquivando as palabras entre- moi ben. como estar moi cerca deixando ver aos nenos pequenos Sí. que había algo máis que unha amizade entre algúns deles. Sí, Eso que me sí. refiro, que a eles sí que lles deixaron claro que eso era importante, que os nenos pequenos non veran nada Sí. que Claro. lles impresionara de ninguna maneira, que a ver, é lóxico. Sí. Pero sinceramente creo que a miña experiencia a mí non me pasou, pero eu vin que en xeral, sobre todo as rapazas, eran bastante lanzadas en xeral. Bueno, bastante de bo tema. Por lo porque menos isto alí pode a ser- miña experiencia. Lanza dúas preguntas. Unha que é habitual, é dicir, as etapas evolutivas son distintas, normalmente as cativas, digamos, espabilan un pouco antes que os rapaces. Pero a pregunta é si espabilan antes en Estados Unidos ou non. E esta era, trasládame un pouco, non te vou meter máis fregados deste estilo, pero No, sí, no te pero sí neste outro, de que a imaxe que temos aquí nos en Galicia normalmente cando vemos series o que sexa é que os adolescentes dos Estados Unidos son un pouco superficiais, un pouco elitistas, que si moita tontería. Tío, que viviches ali, pareceuche xente moi distinta que en Galicia ou non, no carácter? Eu creo que hai unha cousa que é exactamente igual como que aquí, que é que todo depende dos círculos nos que te queras mover. Porque ali obviamente hai xente ali hai xente de todo tipo. Eu sinceramente non tive moita relación con ningunha muller ali, porque Sí. al final estábamos nas cabañas con todos chicos. Vale, pero Entón, non facíamos moitas actividades entre vos, en entre os común. rapaces, había estas historias de o típico abusón que se pode ver nas series, viches, entre os grupos de chicos, entre vos na vosa cabaña, se replican os roles que ves aquí no teu instituto ou non? Eso é interesante porque ali, isto é unha cousa que me olvidei de comentar. Ali hai unha cousa que chaman o cabin chat, que ao final de cada día xuntase toda a cabaña ao redor dunha vela, todo oscuro só coa luz dunha vela. Os monitores fan preguntas un pouco máis persoais e quen queira pode respostar e pode abrirse un pouco cos demais. Entón, fan un gran esforzo porque creemos un vínculo e ao final non hai moitas diferencias entre nós, porque fan que sexamos un pouco unha familia. Claro. Pero claro, sempre hai
o típico estereotipo, o típico deportista, e logo o típico que só quere xogar as cartas. Pero ali, por lo menos, non sei fora do campamento, pero ali por lo menos a mínima que ven que un rapaz se pasa da raya, corta no momento, porque para eles é super importante que a xente este cómoda. Entón, eso, o estereotipo de abusón, difícil de velo no campamento. A outra pregunta complicada que sempre se fala, claro, cando ti vas desde Galicia ata os Estados Unidos e levas indo 3 anos, se comparan ao final os coñecementos que ten cada un, os sistemas educativos, non só os coñecementos teóricos, sino tamén logo cando estás nun sitio non que tes que espabilar, non que estás na natureza e tes que valerte por ti mesmo, tamén se ven as habilidades para, digamos, sobrevivir. Nese sentido, baixo o teu punto de vista, o que observas ti, dirías que máis ou menos estades nun nivel parecido ou hai diferencias entre como chegamos a unha idade dos 17, dos 16, dos 15 anos polos distintos niveis educativos entre Estados Unidos e Galicia? Pois mira, isto podería cho contar moito mellor o meu primo, porque o meu primo co que fun ali a Estados Unidos está agora mesmo estudando ali, está estudando en Oregón. El dime cada vez que falo con el que teñen un nivel super baixo, que el non fai prácticamente nada e saca todo sobre o que serían sobresalientes, é dicir, 9 10 con un nivel moitísimo máis baixo, e realmente hai unha preocupación de que o ano que ven volve aquí e a ver que pasa. A ver que pasa, porque ali está un pouco de vacacións. É o que me di el, que teñen un nivel moitísimo máis baixo, moitísima menos exixencia en xeral, e ao mellor depende un pouco do estado da zona, pero é a idea que el me deu. Notas moita mellora, sobre todo a hora de comunicarte, non só de falar en inglés, senón de que adquires cultura, sabes, cultura da actualidade ou cultura de temas comuns, que como a comunicación ao principio dixeches que era moi difícil, sí. Pero notas evolución, ou prefires ir peneirando e quedándote coa xente que mellor entendes? Non, eu creo que ao final socializas, por lo menos no meu caso nunca tiven problemas para socializar, entón ao final eu vou ali e síntome como se fora a miña casa, entón eu falo con todo, prácticamente con todo o mundo, entón non chega un punto no que xa levas unha semana ali, xa non tes problema para comunicarte con ninguén. Vale, e para pais, tíos, para posibles usuarios, é dicir, se algún de vos non está escoitando, tedes agora 13, 14, 15 anos, vos poderíades plantexar ir aos Estados Unidos, se o motivo é perfeccionar o inglés, que hai moitas máis alternativas, podes ir a Inglaterra, unha casa dunha familia, un montón de cousas, baixo o teu punto de vista, ir 15 días, 3 semanas nos veráns a Estados Unidos, canto mellora o teu nivel nesas 3 semanas que vas ali? De inglés, falando do idioma. Únicamente de inglés? Sí. Moitísimo. Sí? Sí, porque eu personalmente non me meto moito aquí, pero non me gusta moito como se plantexa o ensino do inglés. Vale. E tanto cando eres pequeno como cando eres máis maior, sobre todo porque... A mí parece moi interesante. A mí gustaría escoitar a tua opinión. Por que crees que non está ben? Porque eu creo que ao ser tanta xente nas aulas, sí, como que se rompe un pouco o ciclo natural que terías de aprender un idioma. É dicir, para mí un idioma como eu aprendín o inglés falando. E ao final tes unha clase, imagina ser un profesor que ten unha clase de 25 rapaces, non vas a estar tendo conversas individualmente con eles. Sí. Ao final tes que evaluar, tes que ter uns criterios de avaliación, tes que darlles unhas notas. Eso fai que se perda, na miña opinión, un pouco a naturalidade do que aprender un idioma. Claro, e entón cando vas neste caso a Nova York, que estás ali primeiro un par de días aí co teu tío en Nova York, pero despois sobre todo vas este campamento, como é, digamos, a liña de aprendizaxe? Entendo que supoño que os primeiros días, cando volves despois dun ano que non estiveches falando moito con xente en inglés, estarás un pouco oxidado, pero como, se me tiveses que resumir nunha gráfica como van pasando esas 2 semanas e media, 2 semanas, que dirías que pasa? Pois mira, eu poño o exemplo de un compañeiro que tivemos o ano pasado, sí, que viña de Francia, e que os primeiros días non sabía prácticamente nada, non era capaz prácticamente de comunicarse con ninguén, tanto que lle tiñamos que medio traducir as cousas en no noso francés, pero francés mal, francés de
de Brión, é dicir, ¿no? Brión, o francés de Brión. Para que se entendera mellor con francés de Brión que co inglés, Claro. Sí. pues era que lle estaba costando. Pasou ali 3 semanas, creo. A segunda semana xa falaba... Perdón, tiña que estar moi necesitado, claro. Moi necesitado de entender cousas para que vos entenda mellor en francés que... Sí, o meu francés é moi pataqueiro. Pois a primeira semana xa era capaz de falar máis ou menos fluido con nós. Xa cando entrou a segunda semana xa era un máis do grupo. Xa falaba con todos nós en inglés, estaba incluído en todas as conversacións, Bueno. contaba as súas historias. É dicir, unha semana e media pasou de non ser capaz prácticamente de comunicarse a entender todo o que se dicía e a poder falar fluidamente. É dicir, esa curva de aprendizaxe. Vale, agora levas 3 anos indo a este campamento. Outra das cousas que en moitas ocasións se comentan cando no campamento é, bueno, venche ben para coñecer a xente, para que non estés ao final no mesmo grupo do teu colexio sempre, no que se replican roles dun curso para outro, no de que se xa se tocou ser o listillo, eres o listillo, se che tocou ser o que leva collejas, eres o que leva os capóns. Sí. Pero, neste caso, ti gardas amigos cos que mantés contacto desde o inicio? Sí, Sí? claro que sí. A ver, non son moitos porque é difícil, porque ao final manter amizades cando estás tan lonxe fai as cousas moi difíciles. Pero sempre hai o tema de que ti gardas os contactos. Agora, a día de hoxe é fácil. Gardas o Instagram, ou ali usan moito Snapchat, ou gardas o teléfono móvil. Entón, é fácil. Vou voltar ao campamento, vas voltar? E se van voltar, pois mándenche unha mensaxe, vémonos ali. E se non, pois outro ano. E ao final, aínda que non fales moito, sempre están un pouco aí e sempre están a túa man cando lles queres escribir. Antes comentabas que un pouco unha das túas motivacións neste momento, neste ámbito, é seguir os pasos para pouco a pouco ser instructor. Sí. Como son os pasos que terías que dar agora? Pois agora tería que probablemente ir, como xa comentei, como monitor en prácticas. E que sucede? Que é o que hai que facer? Pois eu espero ir, pero que a mí me explicaron o ano pasado, porque mira, o último día que ti es acampado, levante unha sala con todos os acampados de último ano para falar de isto, e para introducirte un pouco no tema dos monitores en prácticas. Ali nos comentan un pouco como era. Ademais, eu teño a sorte de ter os meus primos que xo fixeron. Entón, ti ibas é un mes completo. Entón, as primeiras 2 semanas eres como unha especie de término entre acampado e monitor. É dicir, recibes charlas, explícante como traballan os monitores, faz algunhas actividades especiais, por exemplo, e van 3 días a montaña, pero durmen ali todo en sacos de dormir, en tendas de campaña, fan rafting, actividades un pouco máis especiais que non fan os acampados. E despois as seguintes 2 semanas metente nunha Pero van vestidos distintos, identifícanse como distintos ou non, simplemente están mesturados entre o grupo? Simplemente están nunha cabaña un pouco alonxada. Vale. Pero generalmente comen con todo o mundo, fan as súas actividades. Pero as segundas 2 semanas o que fan basicamente é meterte, se ti eres monitor de prácticas, nunha cabaña de nenos pequenos. Se eres un chico, meterante nunha cabaña de nenos de 7 ou 8 anos, cun monitor máis experimentado, a actuar como monitor durante as seguintes 2 semanas, e a levar aos nenos as actividades, a explicar esas cousas, a facerlles xogos, un pouco a ser monitor. E por que che apetece a ti ser monitor e seguir esta carreira para os veráns? Pois mira, eu comecei a ir a campamentos cando tiña 7 anos, non, menos incluso, non, 4 anos igual. Empecé a ir aquí ao que está aquí al lado dos Tilos, porque basicamente a miña nai non tiña tempo nos veráns, porque ela traballaba todas as mañás, sí. Entón non tiña tempo para atenderme. E se o meu pai non estaba, non me podía quedar con ninguén, porque o meu pai tamén traballa moito no verán. Situación habitual para moitas familias no típico. verán. Sí. Entón comecei a quedarme ali todas as mañás. E chegou un momento no que un amigo meu, que se chama Aguit, que lle mando un saludo dende aquí, díxome que el ia ir a un campamento que era de quedarse a dormir. Entón, claro.
A ver, foi flipante para ti, claro. non sei se estou preparado para... Claro, porque estamos falando de 5 anos. No, isto xa falamos de 8 ou 9 vale, anos. sí. Vale. Non sei se estamos preparados aínda para esa aventura, pero ao final decidimos que sí. Entón fomos os dous e ali fomos, cada ano que pasaba sumábamos a un amigo novo. Convencíamos a un amigo novo para que viñera, o que rematou con que cando tiñamos 11, 12 anos xa tiñamos un bo grupo e dixemos, ois, un día destos, cando crezamos, temos que ser nos monitores. Para que os nenos podan disfrutar tamén dos campamentos. Tan pronto xa, con esa edad, xa tiñas claro que algún momento querías ser monitor. Nos cando tiñamos de 10, 11, 12 anos, xa decidimos todos que algún día íamos de monitor. Si pasas a proba este ano, o seguinte xa podería ser monitor? Si este ano fas o trainee como se chama? En teoría, inclusive este ano xa podería ser monitor. Vale. Porque con 17 anos pode ser monitor. O problema que necesitas para vir dende o estranxeiro ser monitor necesitas unha visa de traballo e que en España só cha dan cando cumples 18. Bueno. Entón, aínda que ali as normas digan que con 17 podo ir, como monitor non podería ir. Sería cuestión de esperar un ano máis. Claro, tería que ir o ano que ven. En todo caso, pero non vas a ser capullo despois, non? Como monitor. Que hai moito monitor que é moi férreo, que non me enterei eu. Claro que non. Seguro, non? Eu teño que tratar aos nenos como me tivera gustado que me trataran a min. Non me tiraba gustado. Como me trataron, non? No, é como me trataron. Vale. A ver, sempre hai de todo. Pero eu sempre tive moi bons monitores. Que guai. Mario, queda 1 minuto e medio para que me contes que tal se come, porque as preocupacións dos pais e das nais sempre é como vai comer o rapaz ali. Que tal se come ali? O rapaz ten que estar acostumbrado a comer de todo. Sí. Non é comida de pizza, hamburguesa e... Tamén, sí, eso non cho nego. Bueno, pero tamén o queimas. Ali hai moito, cómese bastante graso en xeral, pero xeralmente, polo menos no meu caso, queimas todo. Porque ao final estás facendo, eu polo menos elixía todas as actividades de deporte, estaba correndo todo o día, entón ao final non hai problema. Tamén danche bastante opción a elixir, sempre tes a comida, tes unhas bandexas nas que sempre hai un montón de condimentos, entón condimentas a comida un pouco como pero habitualmente como nos antigos, o sea, nos coles, nos que tes unha bandexa na que levántase o encargado. Pero só hai un primeiro e un segundo ou hai para escoller? Non, hai un primeiro e un segundo, pero despois hai unha bandexa onde a xente colle condimentos e cosas así e completa un pouco. Sí, en peor dos casos comes yogur todos os días e listo. Exactamente. Pero vas a acabar cansando un pouco. E ti comías ben ou non? Eu sí. Sí? Sí. Bueno. Sobre todo porque despois de estar toda a mañá xogando ao baloncesto, ao fútbol, ao vólei, a que sexa, acabas, comes o que che poñen diante. Tens que estar reventado. E o primeiro que comes cando volves aquí a Galicia, que é? Sempre, tortilla. Pero, tortilla sempre. Tortilla de patacas, sempre. O tío de Mario, Juan, cando ven a Galicia despois de estar en Nova York, mira que vamos a ver, Juan non está como Mario. Juan pode ir a un restaurante pagar un bo prato se quere. Juan Banet, o teu tío, cando ven aquí a Santiago, xa pode ser verán, que normalmente ven no verán, que pide un plato enorme de callos. Sí. É moito de pedir marisco tamén. Bueno, sí, eso é pescado tamén. Que guai. Porque ali o pescado non é o mesmo. Sí, él sempre di que ali danlle tilapia a precio de lubina e rodaballo. Claro. Bueno, Mario, un placer, gustoume un montón estar contigo. Igualmente, a próxima vez encantado. Que viaxes nos contas, vale? Es encantadísimo. Pois esta foi a experiencia de Mario Tizón, que estivo contándonos como son os veráns de campamento nos Estados Unidos, en concreto un campamento de Camp Mason, por se queredes buscar información. Graciñas, Dani. Boa noite. E a todos vos lamonciños, gracias por estar desde aí. Vémonos e escoitámonos dentro dunha semana aquí, dentro de 7 días, en Lambos de Viaxe na Radio Galega. Adeus.